Bos días, señoras e señores diputados, alcaldes, medios de comunicación, personal da Diputación. Antes de dar comezo á sesión, quero informarlles ás señoras e aos señores diputados que, como ven aquí diante unha televisión, para que todo o mundo vaya vendo o tempo que consume na súa intervención e para que non haya ningún tipo de dúbidas de que se un grupo leva máis tempo que outro. Por tanto, vai ser total transparencia e que cada un gestione o seu tempo e os seus argumentos como considera oportuno. Por tanto, cada turno, tal como se recolle no reglamento, tendrá os 6 minutos na primeira intervención, que verá na pantalla. No último minuto aparecerá en vermello para avisarlle de que está rematando. O segundo turno de 3 minutos e, se fora o grupo propoñente, un turno de peche de 1 minuto. Por lo tanto, como ven, non fai falta que miren o reloxo, sino que o van a ver nesa pantalla a medida que vayan tendo a intervención. Pois imos dar comenzo ao pleno da Diputación Provincial reunido en sesión extraordinaria e a petición dos diputados membros do Partido Popular. E a orde do día ten un único punto proposto por os solicitantes do pleno, que textualmente dice: proposta de acordo plenario relativo á clarificación do futuro da rede de centros de atención a maiores de titularidade da Diputación Provincial de Lugo. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a señora voceira do Partido Popular, doña Elena Candia, por un tempo de ata 6 minutos. Ten a palabra. Moi bo día a todas e a todos. Intentando ceñirme o tempo, aínda que saberá, presidente, que estamos ante un dos proxectos probablemente máis importantes que ten a institución e que afectan non só a moitos concellos, senón a moitos veciños, e non só pola cantidad, senón tamén pola importancia cualitativa, toda vez que son maiores desta provincia, en donde a media de idade, como todos sabemos, é certamente alta, en donde son servicios en donde a sensibilidade e a implicación das administracións públicas é especialmente importante. Este grupo que represento recurreu á petición dun pleno extraordinario en amparo normativa de aplicación despois de ler en repetidas ocasións en varios medios de comunicación afirmacións que, lonxe de motivar ou ilusionar cun novo proxecto en unha nova etapa desta institución, nos deixaba profundamente preocupados. En aras ao rigor, que intentaremos sempre que nos caracterice, vamos a citalos, ademais, expresamente. Estou a referir, pois probablemente na primeira entrevista que o señor presidente concedeu a un medio de comunicación en donde un titular nos desayunábamos, creo que foi o día 19 de xullo, en donde decía: non podemos facer novas residencias de maiores porque iso corresponde á Xunta. Ese era o titular, afirmación, ou polo menos interés, que suscribeu en días sucesivos, concretamente o 30 de xullo, a señora vicepresidenta, en donde aseguraba que a Deputación non vai asumir máis residencias da terceira idade. Os titulares son o suficientemente contundentes, o suficientemente negativos e ao mesmo tempo preocupantes como para que este grupo, dunha maneira sempre constructiva, rexistrara unha petición de reunión co propio presidente para aclarar os principales proxectos da provincia, entre os cuales na primeira axenda deste grupo estaba este proxecto. Así foi. E a marxe de outras valoracións que creo que deben quedar, evidentemente, dentro da nosa reunión interna, e así, ademais, o transmitín ao propio presidente, a pregunta sobre o futuro das residencias, en donde a contestación a este grupo foi que se estudiaría caso a caso. Tampouco nos deixou moi tranquilos esa aseveración e hoxe, facendo uso, como digo, dos instrumentos que temos como grupo, tendo número suficiente, sobradamente suficiente, presentamos esta iniciativa. Que buscamos con esta iniciativa? Que o equipo de goberno desta institución provincial explique con claridade cal é o futuro que ten proxectado en relación aos centros de atención a maiores construídos ou en proxecto de construción na provincia de Lugo pola Deputación Provincial de Lugo. Tamén pedimos no punto 2
que o señor presidente cumpra e faga cumprir os acordos aprobados polos órganos de goberno unipersonais e colexiados da institución provincial relativos á construción e xestión dos citados centros de atención a maiores. E facemos unha última petición, non por ir en último lugar menos importante, é que o Goberno provincial, unha vez cumpridos os devanditos acordos e as obrigas derivadas dos mesmos, abandone a loita e o enfrontamento coas institucións da distinta cor política e traballe de forma coordinada con todos e nomeadamente ca Xunta de Galicia. Esta é a petición, é o único obxectivo que buscamos con esta sesión plenaria, que os veciños da Ponte Nova, de Becerreá, de Orol, de Pantón, de Portomarín, de Caurel, sepan con meridiana claridade cal vai ser o futuro deses compromisos que a institución, eu vexo aquí o anterior presidente, que aproveito tamén para saudalo, non era, dende logo, un compromiso de Darío Campos, ou do señor Darío Campos, era un compromiso da Deputación Provincial de Lugo. Evidentemente, non abusamos desta fórmula de plenos, aínda que evidentemente temos un número tasado de lei, nunca pasamos de un defeito na legislatura, pero dado que o presidente dixo sempre que chegaba ao goberno da mesma despois de algúns actuacións dentro do partido que non nos corresponde a nos valorar para mudar a imaxe do último mandato, si lle advertimos e hoxe lle reiteramos que si mudar a imaxe do mandato é convertir en papel mollado o acordo dos presidentes que o precederon, pois mala nova imaxe lle dá a institución. A maiores, empeza vostede mal, e de feito nas propias entrevistas di que a propia institución debe de ser coñecida polo que fai, e hai que dicir que ata a data esforzouse moito en explicar o que non fai ou o que non quere facer. Insisto, neste caso, con compromisos claros e rotundos. Foi un proxecto estrela o das residencias. Foi un proxecto que, ademais de ser dotado cunha cantidade moi importante económicamente, foi tamén, dende logo, un elemento político crucial para resultados electorais e a ninguén se lle escapa. Despois foi obxecto de moita confrontación. Pretenderon cambiar o que era un proxecto político nun problema xurídico, que o tempo demostrou que non o era. E agora parece que queren convertilo nun problema económico. En definitiva, parece que a creación de prazas de residencias pois non é unha prioridade. Hai un apartado que probablemente sí que me gustaría deixar con moita claridade, porque foi un informe que se lle fixo uso público e, ademais, que fixo moito daño á imaxe da institución, e permíteme, e remato o meu turno primeiro, na páxina 18 do informe do 22 de febreiro do ano 18, decía o secretario, que en paz descanse, de todo ese contexto normativo ha de concluirse a existencia dunha competencia determinante e propia en orden á prestación do servicio de centros especializados como residencias e centros de día a favor da Deputación, competencia que, sen dúbida, comparte cos concellos, do que se deduce a necesidade de acordar con estes os termos da súa prestación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Candia. Doña Pilar, temos o seu turno. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. Benvidos, señores do Partido Popular, a importancia deste proxecto para a provincia de Lugo. Realmente é importante para a provincia de Lugo e vostedes agora recoñecen os titulares, señora Candia, son claros e, ademais, din a verdade, porque, miren, o 17 de xullo asinábamos un acordo de goberno entre o Partido Socialista e BNG para este mandato na institución provincial, un pacto que fixemos público no momento en que se asinou, con ánimo de ser totalmente transparentes. Nese documento, entre outras cuestións, se recolle, tal e como se dixo públicamente aquel día e hoxe aquí repetimos, que un eixo fundamental de traballo será a procura do adelgazamento das deputacións, emprazando a Xunta a iniciar e comprometerse en procesos sobre o traspaso de infraestructuras, equipamentos, centros e servicios que deban ser transferidos á comunidade autónoma. Isto farase respetando sempre, en todo momento, os dereitos laborais das traballadoras e traballadores dos centros e servicios que resultaran afectados. E no mesmo acordo tamén se di que se acorda transferir á Xunta aquelas competencias que lle son impropias ao ente provincial para o cumprimento dos seus fins. O amparo dese acordo, que, insisto, fixemos público o mesmo día que asinamos, foi polo que, dende a toma de posesión, fomos moi claros e dixemos sempre o mesmo sobre os centros de atención aos maiores. Primeiro, que imos a cumprir todos e cada un dos compromisos adquiridos cos concellos en materia de construción e posta en marcha das residencias. A día de hoxe, todos vostedes saben
que hai 3 abertos, que son o de Trabada, Ribadeo e Pol, e os restantes, e para que quede claro, os vou a ler a continuación. Son os seguintes: a Fonsagrada, a Pontenova, Becerreá, Castroverde, Cervantes, o Caurel, Guitiriz, Meira, Navia de Suarna, Ourol, Pantón, Pedrafita, a Pobra do Brollón, Portomarín e Ribas de Sil. E dende aquí aproveitamos para dirixirnos aos alcaldes e aos veciños e veciñas destes concellos para transmitirlles o que tamén dixemos dende o primeiro día. Tranquilidade, porque as súas residencias vanse a facer. O segundo que dixemos con respecto ás residencias foi que íbamos a cumprir, sí, cos compromisos que había adquiridos, pero non íbamos a adquirir ningún máis. Porque, como tamén sempre defendemos, mesmo cando comenzamos a proxectar a rede de residencias da terceira idade, a responsabilidade última de impulsar este servicio, e vostedes saben tamén, é da Xunta de Galicia. E o terceiro que dixemos sempre foi que íbamos a ter como ferramentas o diálogo e a lealdade institucionais. En eso vamos a seguir traballando, co obxectivo de que a Xunta de Galicia se faga cargo desta competencia, tal e como por lei lle corresponde. Polo tanto, con esas 3 premisas, afrontamos este mandato no que respecta ao Centro de Atención aos Maiores. E esa é a nosa folla de ruta, clara dende o primeiro día. Polo tanto, a petición de pleno, como as declaracións feitas por vostede mesma, están feitas dende un plantexamento errado. Pero un plantexamento errado intencionadamente e interesadamente. Un plantexamento que está deseñado para sementar dúbidas, para que a xente pense que non se van a facer esas residencias, é completamente distante e oposto ao plantexamento que se fai dende o Goberno, que o que di é que non só se van a facer as que hai comprometidas, sino que vamos a traballar coa Xunta de Galicia para consolidalas nun futuro. Esa é a realidade, señora Candia, e por iso se mantén o compromiso, como xa dixen, con todos os concellos que teñen en tramitación os centros de atención aos maiores. 18 en total, 3 deles xa abertos. E se vai a falar, sí, coa Xunta de Galicia para emprazalos a que se comprometa con procesos sobre o traspaso dos centros de atención a maiores. Polo tanto, en riba da mesa, con total claridade, o noso compromiso deste Goberno con e para eses 18 concellos, non só para facelas, senón para abordar o comprometido con eles e que teñan un mellor futuro. Este asunto, na miña opinión, deberámolo de abordar coa seriedade a que vostedes apelan constantemente, pero, sobre todo, co compromiso. E, dende logo, neste caso, ademais, ao Partido Popular, ademais de predicar, lle vai a tocar dar trigo, señora Candia. As residencias eran necesarias, os concellos demandábanas, a Deputación traballou arreo para que foran unha realidade, por certo, sen a necesaria complicidade do seu partido, porque nunca estiveron, e a verdade, aínda a día de hoxe, costa creer que van a estar aí para impulsalas, e, ademais, a Xunta de Galicia sempre nos dixo non, de xeito directo ou indirecto, pero a resposta da Xunta de Galicia sempre foi non, con máis ou menos voltas. E agora veñen vostedes a intentar sementar dúbidas, como xa lle dixen, convocando este pleno, facendo unhas declaracións, no meu punto de vista e na miña opinión, se mo permite, un tanto desatinadas, para sementar dúbidas, para intentar darlle a volta á realidade, porque son conscientes e saben que os centros de atención aos maiores teñen o compromiso deste Goberno para sair adiante e se van a facer. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Don Efrén. Moi bo día a todas e a todos. Eu vou ser moi breve por non repetir argumentos, porque suscribo todo o que acaba de decir a señora Porto. Bueno, este pleno para nós non é máis cunha cortina de fume para tapar vergonzas, porque, bueno, suscribo o que decía vostede, señora Candia, do problema do envexecemento desta provincia, pero por eso hai o proxecto destas 18 residencias. Porque a Xunta fixo inacción durante estes anos de goberno de Feijóo, entón a Diputación reaccionou para solucionar un problema grave que é o de atención aos maiores. En ningún momento, por ninguna parte deste goberno, se puxo en dúbida de que esas residencias se foran a abrir ou construir. Sempre en todas as declaraciones públicas de calquera que forma parte deste goberno se fixo fincapé en que todos os compromisos adquiridos iban manter.
e vostede sembrou a dúbida simplemente como unha estrategia política ou electoralista e entendemos que para tapar a inacción da Xunta, porque pide respeto institucional e nós témolo. Se hoxe viñera usted ou alguén do Partido Popular ou do Goberno da Xunta con un proxecto para colaborar con esta Diputación para que esas residencias sean viables económicamente e sigan funcionando, pois estaríamos colaborando con a Xunta de Galiza, pero só hubo nons. Como decía a señora Porto, por parte da Xunta de Galiza sempre hubo desprecio hacia os proxectos da apertura das residencias e cero preocupación por as persoas maiores desta provincia. Entón, claro, ustedes teñen que facer algo mediático para sembrar dudas e creer... Bueno, o proxecto naceu con gobernos bipartitos, defendeuse sempre e estamos para levar a cabo a apertura destas residencias e agradeceríamos ese respeto institucional que se materialice en un acordo en concreto, porque en que nos pide de respeto hacia a Xunta de Galiza? Nos estamos dispostos a negociar calquer tipo de colaboración con ela, pero o Goberno da Xunta, até día de hoxe, non se ofreceu ningún tipo de colaboración para que isto fora viable. Entón, eu dígolles que veñan ao carro, aparte de mediáticamente con declaraciones que se sumen ao carro do cuidado dos maiores desta provincia e traigan proxectos por parte do Goberno da Xunta de Galiza que son quen ten as competencias e quen ten a capacidade económica moito máis que esta Diputación. E neste turno de intervención, nada máis. Moitas gracias, señora Candia. Ten o segundo turno. A contestación ten que ser, obviamente, totalmente distinta, non? Vostede que de Sarria, pois a colaboración e algunha iniciativa que o seu grupo trouxo a esta mesma sesión, a este mesmo órgano desta institución para colaborar ca residencia de Sarria, pois quizá antes de entrar nesta sesión plenaria non estaba de máis que tivera unha reunión de traballo, pois tanto con Antonio Veiga ou con Ferreiro, para que lle explicara un pouco pois os antecedentes de todo este proxecto, non? Porque con todo o respeto, creo que hai un gran descoñecemento nas súas manifestacións, que estamos arrancando todos e evidentemente hai que sumar, non? E se aquí sacamos o compromiso, agora sí, alto e claro, de que se van a construir esas residencias, pois, en principio, este pleno conquiriu o seu obxectivo. Non foi tan claro ca xestión. Vostede sí, porque dixo que así van a abrir. A señora Porto, que tivemos a coincidencia de entrar nesta institución no mesmo ano, no ano 11, xa ten a obriga de ser moito máis rigurosa nas súas manifestacións. A señora Porto apoiou no ano 10, que ainda non era deputada, pero a partir de aí a construción e a xestión apoiou, estivo no Consello de Administración de Suplusa, defendeu a xestión por Suplusa, despois desdíxose dese modelo de xestión e cambiou a un novo modelo de xestión en donde criminalizaba o modelo que tiña a Xunta de Galicia, que agora vostedes parece que pretenden reclamar como a mellor solución. A historia das residencias é unha historia moi triste, senón que lle pregunten aos veciños de Castro Verde. A vostedes parecenlle que a un veciño de Castro Verde, cando escoitou a vostede que estivo no Consello de Administración de Suplusa en Castro Verde, co presidente da Deputación informando de que na seguinte sesión plenaria se aprobaría a ordenanza de precio público en un período de un mes, incluso o presidente dixera que se poidera menos, pois serían menos, abrirían as residencias. Creen vostedes realmente que de 18 planificadas hai 2, 3 en funcionamento, non citan Ribadeo, é un exemplo en xestión de servicios sociais esta institución? O importante de todo isto é que se comprometan a rematalas e que digan claramente se van a ir con ese modelo de xestión que o señor Campos afirmaba que supoñían 3,5 millóns de euros para Fonsagrada, Pol e Trabada, que neste momento son as únicas que están dotadas orzamentariamente, ou se van unha vez máis a rectificar e van a ampararse o que non o dice o Partido Popular nin a Xunta, a Lei de Dependencia, o Decreto de Servicios Sociais e a Lei de Servicios Sociais que neste país, además foi un goberno socialista que fixo a lei, logo outros tiveron que poñer os cartos, normalmente estamos acostumbrados a eso, pero que son as prestacións que teñen os usuarios de servicios sociais. A pregunta é moi clara. Apostan vostedes por ese modelo novo, reinventado, modelo Campos,
van ao modelo, interpreto que o modelo Besteiro non, porque queren dinamitar Suplusa, ou incluso, e remato xa, pode dinamitar a propia institución como dice a vicepresidencia. Moitas gracias. Señora Pilar, ten o seu turno. Moitas gracias. Deixando Suplusa a un lado, que daría para escribir varios capítulos desta institución nos que vostede sería protagonista de algúns deles, cada vez estou máis certa, despois de escoitala, de que atinamos de cheo cando o presidente decidiu convocar coa máxima celeridade posible este pleno, precisamente para tallar de inmediato o seu intento de xerar ruído, de incerteza, con un tema que é moi sensible para a cidadanía. Mire, señora Candia, é totalmente falso que este goberno decidise romper os acordos que a propia Deputación asinou cos concellos en materia de residencias. Pero tamén é completamente falso que identificáramos este servicio de residencias como insostible. Ademais de intentar manipular, están sendo tremendamente cínicos. Atrévense a dicir agora que as residencias son irrenunciables. Señora Candia, lémbrolle que o Partido Popular, dende a Xunta de Galicia, sempre dixo non ás residencias da provincia de Lugo. E vostedes mesmos aquí tamén dixeron non, de moitas formas, pero eu só me vou a remitir á votación do pleno de setembro do ano pasado. A Xunta do Partido Popular dixo textualmente que estes equipamentos públicos non eran nin necesarios nin prioritarios para esta provincia, que é a máis envellecida de Galicia xunto con Ourense. Negouse en reiteradas ocasións a ofrecer prazas concertadas nas instalacións. Puxo 1001 impedimentos na tramitación dos permisos. E agora ven vostede a decir aquí que para vostedes son irrenunciables as residencias. O seu, de verdade, simplemente non resulta creíble. Onde estiveron hasta agora, señora Candia? Se as residencias son irrenunciables para vostedes, xa sabe o que ten que facer. Póñase deste lado, do lado do Goberno e colabore e coopere. Póñase do lado dos veciños e veciñas da provincia de Lugo que precisan desas residencias. Pero non, vostede escolle outro camiño, escolle a vía do ruído e pretende facer barullo na prensa, xa llo dixen moitas veces ao longo das miñas intervencións neste pleno, embarullar e sementar dúbidas, sobre todo, porque lles ven ben facelo, nin máis nin menos. Venlles ben embarullar e que os demais parezcamos pouco cribles, pero os que non son cribles, neste caso, son vostedes. E falan na súa moción de incerteza. Non hai ninguna incerteza, señora Candia, nin hai efectos gravemente perxudiciais. Claridade absoluta, 18 centros de atención aos maiores, 18 compromisos firmes. Que din vostedes que son irrenunciables os dereitos dos maiores da nosa provincia. Recórdolles a moción de setembro do 2018 e o seu voto en contra. Eso garantizaba o futuro das residencias. Din vostedes que queren asegurar a seguridade xurídica no funcionamento. Eso non vai garantizar nin vostede nin nós, van garantizar os técnicos. E o futuro, pero o futuro non pode ser mellor se a Xunta de Galicia colabora e se fai cargo e cumple coas súas competencias tal e como lle dicta a lei. E din vostedes tamén nesta moción que nós temos que cambiar, que temos que tomar unha decisión. Nós non temos nada que cambiar, temos 18 compromisos firmes e vanse seguir abrindo as residencias. Están abertas 3 e as seguintes van a levar o mesmo camiño. Non se vai a pechar ninguna porta, señora Candia. Vanse a abrir máis. É pouco máis que dicir. Polo tanto, abriránse, funcionarán, a Xunta de Galicia decidirá cooperar ou non, e na medida en que o vaya facendo se irá incorporando. E se non o fai, as residencias van a continuar abríndose e funcionando. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Don Afrén. Gracias. Comezo, decía a señora Candia, mire, a información que teño e a colaboración con os dous anteriores diputados, tanto o señor Veiga como o señor Ferreiro, é moi estreita, porque aparte de compartir militancia nun partido, unen esa amistade con os dous. E teño información de todo. E eu, na anterior legislatura, enzarzáronse nun debate xurídico de como se debería, por intereses políticos. Non só estamos do lado de que se abran. Si este modelo que agora hai imposto é o que funciona, é o que vamos defender. Estamos do lado de que as residencias funcionen. E digolle máis, falábame tamén da residencia de Sarria. Vostede e o seu grupo na legislatura anterior votou en contra de que se tratara con urxencia o tema, porque eu estaba presente neste pleno, porque colaborei para que viñera esa. O sea, que agora non me saque a residencia de Sarria, porque tampouco nesa se puxeron do lado dos ancianos da comarca de Sarria. Entón,
volvolle decir, súmense ao carro. Se ademais, mira, dígolle máis, é un caramelo para a Xunta de Galiza. Xa é un proxecto de 18 residencias con xa investimentos feitos e abertas, se se suman agora van estar do lado dos maiores. Pero non, siguen sempre querendo estar do lado de abrilas, pero poñendo pás nas rodas. Eu invito a que se sumen a que isto funcione e que haxa un servizo para cuidar os nosos maiores, que, como ben decía a señora Porto, nunca estuveron a favor de isto. Ora, oímola falar e parece que é un proxecto que saliu do Partido Popular, pero nunca estuveron a favor. Puxeron todas as trabas que puderon. Unhas veces máis directamente, como o voto en contra desa moción, e outras veces intentando enmarañar xurídicamente as solucións. Bueno, súmense, fagan que isto sea máis viable, teñen o goberno da Xunta de Galiza, e senón apártense, porque van a apartar os veciños e as veciñas deste país, porque vai haber un cambio na Xunta de Galiza, porque non se pode seguir a non defender aos maiores. Entón, eso lle digo, estamos abertos a colaborar, pero si propoñen algo, porque aquí o único que hai é unha cortina de fume para tapar as vergonzas do Partido Popular, que non fai máis que entorpecer que teñan un cuidado os maiores da nosa provincia. Moitas gracias, don Efrén. Doña Elena, ten un turno de peche dun minuto. A Xunta de Galicia ten na nosa provincia 1.600 prazas creadas e 40 millóns de euros. A Xunta de Galicia está ao lado de servicios sociais dunha maneira responsable. Probablemente, creer as propias mentiras é o instrumento máis alonxado da intelixencia humana que nesta institución durante moitos anos se veu practicando. Agardo que empece unha nova etapa, señor presidente, e agardo tamén que teñamos que recurrir a este pleno para que diga con claridade que vai a rematar os 18 compromisos e que vai a xestionar as residencias, pois, sen dúbida, temos que vanagloriarnos de que este pleno surteu o seu efecto. O venga, pode que lle contaran algunhas mentiras, a responsabilidade son deles de creelas e nós tamén de volver a explicalas. O Partido Popular o día 26 de outubro de 2010 votou a favor da construción das residencias e dende aquela, dende eu mesma, que fon a primeira que se enviaron as pertinentes autorizacións á Xunta de Galicia en outubro do 15. Hasta hoxe seguiremos traballando para que a institución cumpra os seus compromisos. E vostede, presidente, en primeira persoa. Moitas gracias, doña Elena. Bueno, por rematado o debate, eu quero facer unha reflexión antes de someter a votación a iniciativa para deixar claras algunhas cousas sobre como vexo eu esta iniciativa sobre a línea política sobre as residencias. En primeiro lugar, dicirlle a doña Elena que eu non poño os titulares. Os titulares os pon libremente os medios de comunicación. Eu nunca lle dixen a un medio que tiña que titular. Por lo tanto, en todo caso, pregunto ao medio por que titulou desa maneira. Eu non puxen ese titular. E cando falo de novas residencias non me refiero ás que xa están, me refiero a novas, as que non teñen ningún tipo de documento, as que chaman á porta por primeira vez. Eso son novas. O resto xa está aí. Mire, doña Elena e señores deputados do Partido Popular, e sin acritud, o que lles vou a decir. Pero teño que dicirlo. Hai unha norma non escrita que cando empeza un mandato dun presidente ou dun goberno, habitualmente dánselle unha cortesía de 100 días. Eu tomei posesión o 18 de xullo e o 9 de agosto, 22 días despois, a señora Candia registrou a solicitude dun pleno extraordinario sin que tivera acontecido nada extraordinario. Simplemente empezamos a poñer en marcha o noso acordo de goberno que foi público desde o primeiro momento. E creo que xa non está nada mal. En democracia e dentro da lei, cada un pode facer o que queira. Pero en política non vale todo. E hai que ter algo de pouso. E non tomar decisións froito da impaciencia ou da desesperación, porque a impaciencia sempre foi unha mala conselleira. Así que eu, humildemente, e non son eu quen teño que darlle
recomendarlle nada, pero lle diría que se tranquilice e que sexa útil aos veciños da provincia de Lugo. Mire, por seguir o seu argumentario, vou seguir o seu argumentario, porque non ten desperdicio, tanto da nota de prensa como das declaracións que fixo vostede aos medios. E quero dicir o seguinte, mire, nos falaba vostede de desatención, non imos a desatender nada, e nada é nada. E non imos a seguir dándolle voltas á noria que vostede nos quere meter. Non vamos a entrar nesa noria. Nos, claro que falamos alto e claro, creo que o dixeron hoxe aquí os voceiros, pero dirémolo cando nos consideremos oportuno. Lóxicamente non vamos a seguir o guión da doña Elena Candia, seguiremos o guión do goberno. Así que, mire, aquí non hai que disipar ninguna dúbida, porque, como dixeron os voceiros dos grupos que apoian o goberno, o noso compromiso é claro, transparente e firme. O que hai que disipar é a manipulación que fixo vostede desta información. Mire, eu diríalle que os veciños e os alcaldes afectados poden estar ben tranquilos. Reitero, poden estar ben tranquilos. E eu recoméndolles que non se fíen moito desa manipulación informativa que vostede fixo. E logo dice que empezo mal. Dice vostede, non? Bueno, pois mire, quen empeza mal ou quen segue mal é aquela que empeza manipulando a información con ánimo de engañar ou de causar dano político. E facer a oposición crítica non significa facer dano político. Mire, eu nunca dixen, e se non enseñame a grabación ou o documento escrito, nunca dixen que ia romper acordos. Nunca. Nunca dixen que iba a romper acordos. Entre outras cousas, porque non fixen declaracións sobre ese tema. Sobre ese tema non fixen declaracións. Podes enseñar a folla que queira, e despois te enseñarei outra, non se preocupe. E, ademais, eu asegúrolle que esa non é a miña especialidade, mas ben parece que é a súa. E é probable que a vostede lle conveña políticamente pois que esta casa non tiña tranquilidade, que esta casa non tiña normalidade, que esta casa non tiña prestixio. Igual políticamente lle interesa. A Río Revolto xa sabe que é o de Galicia de Pescadores, non? Pero eu vou facer todo o posible, eu dixo desde o primeiro día, para que esta institución represente o papel institucional que lle corresponde dende o rigor e dende o respeto. Tamén fala vostede de alarma e de incerteza. Home, pois mire, aquí é a única que sementa alarmas, como se fose un vilano que voa, ese é vostede. Os demais non. E eu non teño ninguna loita contra ninguna institución. Fala vostede de loitar contra a Xunta de Galicia. Mire, non. Eu non falei da Xunta de Galicia para nada. Porque, ademais, eu creo e defendo a colaboración institucional. Eu tenho unha ocasión de dicirlo ao presidente da Xunta de Monforte con motivo dos 400 anos do Colexio Nosa Señora Antigua, conocido como os Escolapios, o Colexio do Cardenal. Tenho unha ocasión de dicirlo ao presidente. Eu defendo a colaboración institucional, eso sí, sin deixar de exixir a responsabilidade que ten cada quen, porque cada quen ten un papel e é responsable de xogar un papel. Mire, o Estatuto de Autonomía de Galicia, é dicir, a nosa Constitución, no seu artigo 27, apartado 23, atribúe á Xunta de Galicia a competencia exclusiva en materia de asistencia social. Así que, sabe o que lle diremos á Xunta de Galicia? Pois que se aplique o conto e que cumpra co Estatuto de Autonomía, porque as competencias son para exercelas. E son dela, son da Xunta. Pero, bueno, vostede, vexo que atrevida parece que é. Porque na nota de prensa que enviou, e nas declaracións que fixe, que eu tuve a ocasión de escoitar, acúsame a min de dar un golpe de Estado. Acusa a miña persoa de dar un golpe de Estado. Creo, sinceramente, que nese momento, vou pensar que só foi nese momento, a vostede foiselle a olla. A vostede foiselle a olla. E meteu a pata dun xeito brutal. Dun xeito brutal. Doña Elena, eu vostede na interrumpín e non penso
non penso facer diálogo con vostede. Eu non interrompi, non vostede non me interrompa a mí. Mire, eu fui elixido deputado provincial de xeito democrático por unanimidade das compañeiras e dos compañeiros, conforme a lei, en sede judicial da Xunta Electoral de Zona, donde había 2 xuíces. Hai 2 xulgados, estaban 2 xuízos presentes e a secretaria judicial que levantou acta. Vou supoñer, non o dudo, que vostede fixo o mesmo, tamén foi polo mesmo método. Posteriormente, da que vostede foi testigo, foi elegido presidente, tamén democráticamente, nun acto público nesta mesma sala de sesións. Francamente, señora Candia, non sei onde atopa vostede o do golpe de Estado. Non sei onde atopa. Así que, polo tanto, eu penso que debería vostede retirar ese exabrupto impropio polos mesmos medios que os fixo. Debería vostede retiralo. E, en todo caso, como sei que non vai facer, en todo caso, se alguén desta sala está acostumbrado a dar golpes de Estado, posiblemente sexa vostede. Como fixo co seu partido, co Partido Popular en Monforte, co resultado que xa todos conocemos. E, precisamente, creo que o correo ali non foi moi democrático. Pero, bueno, alá vostedes. Mire, a impaciencia sempre foi, como dixen antes, unha mala conselleira. Non teña tanta presa porque ainda estamos empezando o mandato, quedan 4 anos por diante. Así que procura tranquilizarse e debe tratar de ser útil aos veciños da provincia. Eu podo entender a súa tristeza, parece que está triste vostede polo cambio que se produciu aquí na Diputación, parece que está triste. Polo que vexo, vostede é unha política que lle gusta xogar en terreno un pouco embarrado. Dá a sensación. Pero a mí non, a mí gusta o xogo limpo e de calidad. Se pode ser, xogo limpo e de calidad. E mire, doña Elena, sinceramente, mire, isto cambiou. Digo para que se entere. Mudou a película que se proyectaba nesta casa, mudou. Agora vostede xa non é a actriz principal. Agora aquí hai outros actores que só teñen interese en traballar para os lucenses e polo prestixio desta institución. Por lo tanto, se vostede quere ser útil, faga unha oposición constructiva, desde a crítica lexítima da acción do goberno. Non podía faltar de outra maneira. Ten que ser así. Pero non invente historias que desprestixian a política e desprestixian as institucións. Mire, a iniciativa que vostede presentou aos 22 días do inicio de mandato non ten sentido ningún. Porque, ademais, non desgasta a un presidente que pretende poñer un pouco en orde de sentido común desde a acción do goberno. Non a desgasta. Con estas historias, desgástase vostede mesma e desgasta o seu partido, e se non xa verá. Mire, non podemos votarle a favor unha iniciativa que só pretende armar bulla e que, ademais, o que pide xa está comprometido polo Goberno da Diputación. Está nos nosos acordos de goberno. Está comprometido. Está dito por activa e por pasiva. Por tanto, só pretende armar bulla. E, mire, voulle poñer un exemplo. Eu sei que despois lle vai botar a bronca, pero voulle poñer un exemplo. O pasado día 17 deste mes, fai 4 días, unha persoa que non nos acompaña aquí, un alcalde do seu partido, fixo unha entrevista nun xornal, e como está publicado, pois, é o alcalde de Pantón, e dice nesa entrevista, eu tiña aquí, non sei antes unha entrevista, eu sei outra, esta tamén é unha entrevista publicada nun xornal, e dixo, Pantón terá a súa residencia da terceira idade. Teño pendente unha entrevista co presidente da Diputación que dixo que as residencias comprometidas construiránse. Os veciños que estean tranquilos que a residencia será unha realidade. Isto foi o que dixo o alcalde do seu partido nun xornal. Así que, se o alcalde que peor o ten, en pura teoría, por qué? Porque todos os demais teñen un convenio, pero este alcalde só ten un protocolo. Por tanto, por eso digo que é o que peor o ten, que ainda hai que seguir avanzando. Se este home ten esa confianza e está seguro de que a súa residencia se vai facer, e vaise facer, pode estar tranquilo, señor alcalde, farase esa residencia, pois entonces, vostede, sinceramente, señora Candia, para que ven con este conto?
Entón, a pregunta é, onde está a alarma, señora Candia, da que vostede fala? E que dúbida hai que disipar? Para vostede disipar dúbidas. Eu creo que non hai que disipar ninguna, salvo que haxa que disipar a quen inventa e sementa a falsa alarma. Eso xa é cousa de vostedes. E remato, mire, eu creo que queda claro que eu actúo por cauces democráticos e que non dei ningún golpe de Estado. Pero mire, e xa me acusaron unha vez en Monforte de que sabía máis cos propios do Partido Popular. Iso tamén está publicado. Cando avisei de algunhas cousas, precisamente a portavoz que vostedes sustituíron, vamos a deixar en que sustituíron. Cando fala vostede do golpe de Estado, voulle dar unha información, por se lle interesa. Eu diríalle que non se despiste, porque no seu partido hai movimento de tropas. Así que, moitas gracias e imos someter a votación a iniciativa do Partido Popular. Por esa transparencia, por alusións, dame... Doña Elena, non ten a palabra, porque vostede pulsa ese botón, porque vostede pulsa ese botón non quer dicir que teña a palabra. A lei dice que vostede pode pedir a palabra e o presidente pode darlla, pero que non pode vostede darlle o botón e falar. Eso sí que non. Se estaba acostumbrada a eso, olvídese que eso sí que xa non. Non, usted pode levantar a man. Te levanta a man e eu xa vexo que non fai falta gafas aí, gracias a Dios. Usted me entende? Usted, cando queira falar, levante a man. Eu xa vexo e, se considero que ten razón, doulle a palabra, non se preocupe. Ahora, eso, o de pulsar o botón e falar sen previso, non, eso non. Bueno, moitas gracias. Sometemos a votación a iniciativa. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada a iniciativa do Partido Popular. Habendo rematado a orde do día desta sesión extraordinaria, levantamos a sesión. Moitas gracias a todos.